dicir que nesta mesa tiñan que estar 3 compañeiras de coordinación, pero por diferentes motivos somos todo homes hoxe, non? Por COVID, por outras responsabilidades persoais non poden estar, pero a nosa intención sempre é a equidade na medida do posible, non? Aquí a miña dereita está Rubén Sánchez, que é o encargado da relación coas organizacións sociais. A la esquerda Roy Abad, que lega os temas de logística. A José Manuel Laje non o vou a presentar porque sabedes de sobra quen é. Eu son o Xosé Abad, que son o coordinador de Acampa. Bueno, decir que esta é a presentación do 6º Encontro Internacional Acampa por a Paz, o Dereito ao Refuxio. Como sempre, é un proxecto complicado de chegar a bon fin, pero aquí estamos outra vez, non? Por que un encontro internacional sobre fame e refuxio? Bueno, a causa é que cada ano, como sabedes, as organizacións na asamblea que facemos aquí no encontro internacional se decide o tema que se vai abordar o ano seguinte relacionado cos dereitos humanos e co dereito ao refuxio. Este ano, certeiramente, vamos a falar de fame, porque desgraciadamente foi un asunto que non estaba na axenda cando decidimos escoller ese tema, pero que as circunstancias COVID e as circunstancias da invasión da Ucraína sitúan no primeiro plano o tema da fame, que vai a ser un asunto fundamental nos vindeiros meses, diría eu. Aproximadamente 211 millóns de persoas en todo o mundo sufriron fame no ano 2020, 161 millóns máis que o ano anterior. Cada día morren de fame 24.000 persoas. Nese mesmo exercicio, 2.370 millóns de persoas non tiveron acceso a comida decente. Ao tempo, desperdícianse 1.000 millóns de toneladas de alimentos ao ano. En marzo deste ano, a poboación mundial alcanzou 7.993 millóns de persoas. A FAO, nos seus informes, asegura que producimos alimentos para 12.000 millóns. Estamos, pois, ante un sistema económico injusto. Hai un problema claro de reparto. Dúas cuestións multiplican exponencialmente esta realidade e abócanos ao peor dos escenarios. A pandemia da COVID-19 e a guerra en Ucraína, auténtico celeiro que alimentaba os países máis desfavorecidos de África e Asia. Millóns de persoas camiñarán nos próximos anos á procura de refuxio. A Coruña ten que sentirse orgullosa de ser un ano máis porto refuxio dos dereitos humanos, de que coa axuda do Concello e de outros patrocinadores podamos convocarnos como ciudadanía a reflexionar, a entender unha realidade que non está lonxe como se cree, e ao facelo sin intermediarios, escoitando os especialistas, aos activistas, vendo o que os fotoxornalistas ven. Este ano temos no Xardín de Méndez Núñez a 9 fotoxornalistas con moita experiencia internacional, que non vou a citar porque tedes no programa que vos pasou máis 3. A través da súa mirada veremos a fame nas guerras, o causado pola crise climática, polo espolio de recursos, pola deforestación. Veremos esa outra cara da fame, a obesidade, entenderemos por que foxen millóns de persoas de Centroamérica a Estados Unidos. Escoitaremos a india ecofeminista Vandana Shiva, física, filósofa e escritora, a responsable de nutrición de Médicos Sen Fronteiras, Montse Escuela, a activista senegalesa Fátima Bengue, ao director de Amnistía Internacional Esteban Beltrán, ao correspondente internacional Rafael Poc, a activista mexicana Diana Damián, que aparte tamén pertence a unha organización que forma parte da rede Acampa en México. A profesora Celia Regina, coordinadora de Acampa Brasil. Tamén a xornalistas como Guillermo Fesser e Patricia Simón. Entregaremos no marco do 6º encontro este segundo recoñecemento internacional a Acampa a defensa dos dereitos humanos. Teremos, como todos os anos, un eixo principal, que é o campo de interpretación da fame, o que sabedes que todos os anos construímos un campo de persoas refuxiadas
que é unha réplica fidedigna de campos de persoas refugiadas por diferentes causas. Este ano, como é a fame, faremos algo diferente que un campo de interpretación para que toda a ciudadanía poda entender de un xeito gráfico e visual e incluso sentindo a sensación de por que se produce fame e cuáles son as súas consecuencias. Convidamos a todos os colexios e a todos os institutos e aos colectivos que os desexen a que fagan visitas guiadas a este campo. De feito, xa temos algunha solicitude de colexios de Umbría e de outros sitios que virán montones de nenos e nenas a visitar. Para nós eso é un asunto fundamental, porque son estes nenos e nenas os que van a decidir como vai a ser o futuro da sociedade. Pensamos que ese é o papel fundamental de Acampa, é dicir, contrastar, mostrar, informar de primeira man, sin intermediarios e sin manipulación na medida posible. Todo isto, todo o que se vai a realizar, as presentacións musicais, as conferencias, os coloquios, as exposicións de cine, en fin, unha actividade inmensa que tedes aí no programa, é fruto dun traballo duro, teño que dicir que un traballo duro do equipo de coordinación, pero sobre todo é o resultado da forza, da unión de cada vez máis organizacións que integran a Rede Acampa, que, como nos contará Rubén, non deixa de medrar. E termino facendo un chamamento á participación que o 9, 10 e 11 de xuño os Xardíns de Méndez Núñez sexan un polo de atracción para a reflexión colectiva e a reacción fronte a unha lacra, a fame, que ten solución e, con todo, permitimos que creza e siga matando a millóns de personas cada día. Non sei se Rubén ou Raúl queren ampliar algo este asunto ou se queredes preguntades despois, pero en todo caso, se non... Pasamos. Bueno, efectivamente, como decía Xosé, la red de Acampa, las organizaciones que participan con Acampa y organizan este evento y más cosas, sigue creciendo. No solo sigue creciendo, sino que además sigue creciendo la implicación de las organizaciones en el proyecto. Este año tenemos que destacar y agradecer la participación de Amnistía Internacional, de Médicos Sin Fronteras, de Médicos del Mundo, de Orphan Intermón, particularmente, y luego de las organizaciones que van a desarrollar actividades durante el evento, pues como puede ser la organización Sembalos, el Sindicato Labrego Galego, Mundo Sin Guerra, Solidaridad Internacional, etcétera, etcétera. Parece que conforme se agudizan los problemas, también se profundizan las respuestas de la ciudadanía. Y esa es la gran esperanza que tenemos. Y por un lado, el otro día la Xunta reconocía que cada vez son más las personas en Galicia en situación de riesgo de exclusión, pues por otro lado corresponde que la ciudadanía, las organizaciones cada vez nos coordinemos más, nos coordinemos mejor y también que profundicemos y avancemos en la cooperación con las instituciones, pues como el ayuntamiento, como la universidad, como la Diputación, ojalá algún día también con la Xunta de Galicia, pero nuestra esperanza es precisamente que esa respuesta es cada vez más inteligente, más coordinada y más grande. Facer un pouco hincapé en como va a ser este ano a reinterpretación, a interpretación do campo de refugiados que caracteriza a Acampa. Este ano hemos intentado ir un paso máis adiante, vai ter 6 diferentes escenarios onde poderase ver as diferentes razóns, bueno, Xosé xa comentou antes, razóns que dan lugar a estas situacións, como poden ser a guerra, o cambio climático, o espolio, a pobreza, a relación que hai entre as superproduccións de comida e a falta de unha base alimenticia boa. Bueno, todo eso poderase ver este ano, sei que vai ser moi interesante. Bueno, nada máis, só quería facer ese icono. A todas, e en primeiro lugar, gracias por acudir a esta convocatoria. Darlle en primeiro lugar as gracias á Rede Acampa
e o seu coordinador, Xosé Abad, e as persoas que nos acompañan aquí, a Rubén e a Roiro, pero sobre todo a todas as entidades que fan posible, como decía Xosé, pois, esta sexta edición, e sobre todo pois, un traballo que hai detrás que moitas veces pois, non se ve, pero que é un traballo desinteresado e un traballo que, ademais, bueno, creo que desde logo pon de manifesto tamén o compromiso da sociedade coruñesa con unha visión global do mundo crítica, sen dúbida ninguna, pero solidaria, e unha visión tamén pedagóxica. Eu creo que a labor que se está a facer é unha labor moi importante. Dende a capa creo que estades a realizar unha labor importante por traer unha iniciativa que un ano máis pois vai a poñer cara á grave situación que viven miles de personas que foxen dos seus países para buscar refuxio lonxe dos seus fogares. Unha iniciativa que conta dende fai anos co apoio do Concello da Coruña e que este ano pois, redoblamos e incrementamos o noso compromiso porque entendemos ademais que estamos a facer da Coruña unha referencia como porto refuxio e tamén, porque non decilo, coa todas as actividades das que daba conta Xosé Abad, eu creo que un escaparate, unha pantalla multimedia que explica as diferentes realidades que se viven no mundo e que moitas veces pois, bueno, ou estamos de perfil como sociedade ou somos bastante alleos. Creo que non podemos ser indiferentes e aquí entra outro papel fundamental da propia administración. Os concellos somos a administración máis próximos á cidadanía, pero non por eso debemos de permanecer alleos ao que acontece tamén en outras partes do mundo. O compromiso da cidade e do goberno municipal con cabeza Iño Rei é un compromiso claro e rotundo, cunha visión crítica pero solidaria, facendo de Coruña unha referencia, sabendo que a defensa de posicións claras en prol da paz e da apertura de fronteiras non sempre é ben entendida, traballando a prol da cooperación entre os territorios e respondendo, desde logo, a un elemento que eu creo que define ben non só a Coruña, sino a sociedade coruñesa no seu conxunto, que é a solidariedade. O puidemos ver durante seguramente a pandemia máis relevante que ten acontecido nos últimos 100 anos, con iniciativas de carácter social, que son iniciativas de proximidade. Eu creo que o Concello puso de manifesto iniciativas que foron non só acolledoras, sino que responderon a situacións extremas. E hoxe, agradecendo o convite á presentación do programa Fan de Refuxio deste sexto encontro, quero poñer en valor o que tamén está a facer o Concello diante dun escenario absolutamente lamentable, pero que vivimos moito máis de preto que outros conflitos mundiais, como é a situación de Ucrania. A situación de Ucrania fixo que unha boa parte da sociedade, aínda que fose tamén polas consecuencias que trae no día a día, pois tomar a conciencia dunha situación que pode vivir calquera pobo en calquera momento. E nese sentido, bueno, creo que facemos ben non só en implicarnos, sino en que o Concello recolla ese espírito da sociedade coruñesa e o goberno municipal o que está intentando facer, reproducir, se cabe, un sentir xeral de compromiso e de solidaridade, de valores que nos deben de agrupar a unha inmensa maioría da sociedade. Para nós é unha honra ver como activistas internacionais, xornalistas e fotoxornalistas, así como ONGs, volven a escoller a Coruña como un espacio para dar voz aos problemas de cidadáns de todo o planeta, máis se cabe coa deriva política que nos últimos tempos estamos vivindo, cara formas de odio que nada teñen que ver cos valores da solidaridade e da cooperación que tanto nos identifican, así como con posicións autoritarias de algúns líderes que queren rachar coa paz e que tanto traballo costa construir, porque os escenarios de entendemento e de convivencia no mundo e tamén nas relacións de proximidade non son fáciles.
Desde logo, debemos de ser conscientes de que ese tipo de actitudes que se están producindo pódense producir moito máis próximas a nós e, polo tanto, falar do global tamén é falar do local. Ás veces, eu creo que como sociedade temos un punto de compromiso solidario, pero ao mesmo tempo temos un esquecemento das realidades que nos son alleas ou que están a moita distancia. Para nós, a loita pola paz e o dereito ao refuxio manifestouse de forma máis recente a través do apoio ao pobo de Ucraína. O Concello da Coruña amosou, dende o primeiro minuto, a súa total disposición a colaborar coas persoas víctimas da guerra a través da asociación AGA Ucraína e, ademais, quero recordar que se creou a Oficina Municipal do Pobo Ucraíno para prestar asesoramento ás persoas que fuxiron da guerra con servizos de traducción e trámites dos servizos disponibles que foron utilizados xa por máis de 60 familias no seu primeiro mes de apertura. Mais ben sabedes que o de Ucraína non é o único problema neste mundo e a dúcia de conflitos silenciosos espallados polos distintos continentes e que non teñen en riba ese foco dos grandes medios, pois deben de ter espacio e ese espacio, a Rede Acampa, pois non só o canaliza, sino que diría que o protagoniza e que permite, ademais, que a Coruña sexa unha referencia. Creo que a labor de darlle voz a quen non a ten é das tarefas solidarias máis importantes que se poden desenvolver. É evidente que os povos que teñen problemas de abastecemento, desnutrición, as persoas que non comen como a nós 3 veces ao día, existen neste mundo e vivimos en mundos absolutamente paralelos. É dicir, entre o que se doi en denominar o primeiro mundo e outras realidades, pois non é que haxa avións de distancia. É dicir, son moito máis que kilómetros ou que letras ou que espacios. Son realidades persoais que non teñen absolutamente nada que ver. Eu a primeira vez que visitei a Rede Acampa aquí nos Xardíns e vin algún campo de refugiados, non estivera visualmente e tal, eu creo que ese impacto debe de servir para outra tarefa que dentro do Concello nos parece importante tamén destacar, que é intentar facer pedagogía e facer unha labor de dinamización cos centros escolares. Non nos corresponde a nós a competencia educativa, pero desde logo nun mundo no que moitas veces se require dun inmediato e que queremos todo para xa, creo que faríamos ben en que este espacio de oportunidade, porque eu creo que é un espacio de oportunidade tamén pedagóxico e educativo non formal, que os centros educativos podan organizar visitas que poidan trasladar aos nosos pequenos e pequenas unha realidade que tamén existe no mundo, pero que ás veces decidimos que non se vexa, porque, parece que a felicidade absoluta pudera existir e non existe, e que os problemas non existiran. Os problemas, antes ou despois, os atopas na vida, e a realidade mundial está aí. E eu creo que a Coruña, a través da Rede Acampa, unha vez máis, vai dar a oportunidade de coñecer realidades completamente diferentes ás do primeiro mundo, realidades diferentes ás persoas que temos o privilexio de ter con que vestirnos, ter con que comer, de ter onde dormir, de ter un marco normativo e unhas reglas sociales, incluso de poder discutir entre nós e que poida haber tamén outro elemento que me parece moi importante. Sempre falamos da democracia como un elemento singular, que o é, pero hoxe quero aproveitar aquí para reivindicar o papel da información. Falamos dos fotoxornalistas, dos investigadores, falamos desas persoas que nos permiten coñecer realidades que non son tan fáciles de vivir nin de reproducir. E eu creo que a loita pola liberdade de expresión ou o dereito á información tamén ten moito que ver con o asunto do que estamos a falar. Dende que comenzou este mandato municipal,
No Concello atendemos a máis de 2.900 persoas migrantes nos servizos de asesoramento xurídico e laboral, concretamente a 2.972 persoas, dándolle orientación, axudándolle a tramitar permisos de residencia ou incluso con axudas económicas. Seguramente non sexa a primeira tarefa, nin a quinta tarefa que ten o Concello da Coruña sobre a mesa, pero é unha tarefa que tamén abordamos porque é unha realidade coa que nos atopamos. E, polo tanto, diante desa realidade, se tuvera que definir a aposta do goberno de Inés Rei, é a aposta polas persoas, pola solidaridade e pola cooperación. Cando falamos de facer unha cidade máis inclusiva e falamos da Coruña como porto refuxio, tamén estamos a falar de unha cidade acolledora e que é capaz de dar respostas ante situacións absolutamente excepcionais. Vivimos unha realidade moi preto de nós, no noso continente, como é a realidade de Ucraína, e o que podemos facer facémolo e moito máis alá das nosas competencias, non? Por iso, esa cidade de refuxio a construímos entre todas e todas. Todos e todas axudamos a construir unha cidade como a Coruña, que é esa cidade de refuxio. Pero só é posible coa colaboración de entidades como é neste caso a Rede Acampa, que agrupa a moitísimas entidades e que ademais fai que o mundo mire a Coruña, pero tamén que a Coruña sexa o espacio dende o que mirar o mundo. Por iso, quero rematar dándolle as gracias á Rede Acampa polo que fan, pero tamén polo espírito crítico que teñen, porque as sociedades que desean avanzar necesitan diferentes actores. Están os planos formais, as regras das que nos dotamos, os marcos normativos, pero o papel da sociedade civil é fundamental. E se avanza tamén cando temos a capacidade non só de facer dentro do plano legal, dentro do plano institucional, sino tamén cando existen a conciencia crítica, a proposta de mirar o mundo un pouquiño máis alá da cera do veciño de enfrente, e que miremos un pouco máis alá, non me refiro un pouco máis alá da Ponte Pasaxe, sino que me refiro mirando cara ao mar, sabendo que hai outras realidades e que non estamos libres de telas vividas. O pobo galego é un pobo que viveu de forma moi dura o que significa a emigración. Por lo tanto, deberíamos de ser capaces de ter a memoria suficiente, a memoria colectiva, para que esa solidaridade que eu creo que a Coruña manifesta de forma permanente forme parte tamén de forma permanente da nosa forma de operar. Por lo tanto, eu creo que, o digo sempre, hai que ter a capacidade de entender as voces, incluso cando son críticas, porque a sociedade avanza cando temos a piel un pouquinho menos fina e entendemos os elementos críticos que se poden agrupar nun mundo que evidentemente non todo o mundo ten as mesmas reglas, e como as mesmas reglas non operan no mundo, pois o primeiro mundo está moi ben, porque podemos ir á Constitución, ao Estatuto de Autonomía, e dicir, non, é que aquí dice que teñen todos estes dereitos, pero resulta que hai casi 3/4 partes do mundo en términos poblacionales que non teñen as mesmas reglas de xogo que ten calquera pequeno ou pequena que nace no materno, na Coruña. Esas 3/4 partes do mundo non saben o que son as reglas, escoitaron algunha vez falar delas, e nacen tamén, e todos os días teñen un reto por diante. É un pouco diferente ao noso. O reto que ten esas 3/4 partes do mundo teñen que ver con principios elementales que non deberían de estar en xogo hoxe, pero están. Por lo tanto, só pedirvos, Xosé, que sigades sendo críticos, que é imprescindible selos, aínda cando non estemos de acordo en todo, porque ese tamén é o papel da sociedade civil. E, por lo tanto, agradecervos que poñades, que axudedes a poñer a realidade do mundo na Coruña e a Coruña
que permita ser ese faro que exprese e que explique o que está pasando no mundo. Así que moitas gracias.